Festas de San Gregorio de Paradela en Meis o Grande. A organización mantén a decisión tomada o ano pasado de organizar actos durante 4 días. Así, a programación botará a andar este xoves e prolongarase ata o domingo. Hoxe presentaron as festas no Concello. O día 24 comenzan ás 9 da noite unha misa rezada, os actos litúrxicos, e o venres 25 tamén habrá ás 9 da noite misa rezada na Capela de San Gregorio, sempre falo da Capela de San Gregorio, e ás 10 tenemos unha gran verbena, en este caso coa actuación da Orquestra Cubo e Capitol. O sábado ás 6:15 verá un espectáculo infantil e a continuación unha exhibición de zumba da Asociación de Mulleres Rurais O Pazo de Paradela. Xa ás 9 haberá a misa para a continuación darlle paso a verbena coas orquestras Miramar e Asia. O domingo, día grande do San Gregorio, coa programación que arranca a media mañá. Ás 12:30 chegará ao campo da festa da Boca o xigantesco bolo de Pascua, acompañado pola banda da Bertula. A 1 comezará a misa cantada polo coro parroquial de Santa María de Paradela e a continuación haberá a procesión, como é habitual, ata o cruceiro, para cando finalice tanto a misa como a procesión. Teremos a degustación de churrasco e o bolo de Pascua e viño albariño. Haberá mesas con asentos para quen queira estar cómodamente. Ás 2:30 teremos a actuación da banda da Bertula, ás 3 a actuación da charanga xuntanza, e ás 4:30 a actuación do dúo Marema, e ás 8:15 da noite a actuación do grupo folk Lume na Lareira da Estrada. O gran bolo de Pascua volve ser un dos grandes reclamos do San Gregorio. Ano pasado acadou os 11 metros cadrados e foi decorado con 6.000 ovos. A organización xa está traballando na súa recolección porta a porta. Estamos ás portas e, un ano máis vamos empezar coa faena que nos toca todos os anos. O cartel xa máis ou menos xa vistes o que había. Estamos luchando para que todos os anos tiñamos un cartel bo. Esta semana, a partir de hoxe, empezaremos co tema dos ovos para poder elaborar o famoso bolo gigantesco. A primeira comisión de festas do San Gregorio naceu en 1992 cun parón de 2 anos pola pandemia que, polo tanto, levou a celebrar este ano os seus 31 anos de actividade.